Ola, son Jeremías Bade, alias o Troiteiro. Levo máis de 40 anos dedicado á troita e fará 10 que sei o que fago. Aquí teño unha foto no Renault Chamade de cando era aquel rapaz. Andaba moito no río. Buah, aquel Renault Chamade. Puxeronlle Renault Chamade porque sempre tiñas que andar dicindo chamada a meu pai que me veña a buscar. Dios, moito se estropeaba. Eso sí, podíalo arreglar. Por qué? Porque estaba feito para durar. E ti na túa casa ibas a outro guante, compraba a pieza que che facía falta e arreglábala. Non tiñas problema, porque eran coches que se facían para que duraran, porque te veras moitos anos con eles, para que o cambiaras porque te cansabas del, non como ahora, que ten calquer merdiña xe o tens que levar ao taller para metelo no ordenador, e li miren, non sei por qué, porque están feitos para estropearse, para joderche os cartos, e para que o cambies cada 10 anos, e eso non pode ser. Pero pro que estamos aquí é para falar de pesca, e por eso hoxe imos ir ata o río Amazonas, o río máis caudaloso do mundo e o segundo máis largo, porque canto máis grande o río, máis peixe hai. E por eso tendes que ir sempre ás discotecas máis potentes e ás festas nas que este ao combo, porque canto máis peixe, máis posibilidades hai. Primeiro empezades ca cañiña, pouco a pouco, seleccionando objetivos. Se a cousa vai cativa, aí ás 3:30 xa pasades á rede. E se nin así, ás 7 da mañán, dinamita pa diante, pero hai que ir pa casa acompañado. Isto é... O Troiteiro, o Xen, o exterminador da xungla. Fora broma, chavalada, parece ser que hai un peixe ao norte do Amazonas que está a matar a todos os pescadores que osan adentrarse no río, así que nós dirixirémonos hacia o sur. Despois dunha forte discusión co produtor do programa, dirigímonos hacia o norte do Amazonas para investigar estas mortes. Mentras o produtor queda na oficina, ao quentiño, respondendo emails e picando en todas as cadenas, así como respondéndolle a Svetlana de 30 anos sin fillos que quere vir de Vladivostok e está buscando marido, porque o que é gilipollas pa todo. Sin buscalo para nada, a nosa investigación trouxonos ata Tabatinga. O puerto brasileiro polo cal está a entrar toda a cocaína colombiana no país, ou como tamén lle chaman, a Vila García brasileira. Todo o que vedes aquí está feito de cocaína. O carricoche está feito de cocaína, a carretera está asfaltada de cocaína e incluso Ricardo, o meu condutor, está feito de cocaína. Por supuesto, goberna Ciudadanos. Por mor da investigación, debemos cruzar ao lado colombiano, non para traer ningún recuerdo ni nada, solo para investigar. A presencia militar é moi fuerte e os controles son moi estrictos. Incluso che fan unha prueba de soplarlle 50 euros. Unha vez pagado, pasas sin problema. Viva la coima! Unha vez do lado colombiano, diríjome hacia o centro educativo James Rodríguez. Ali falo co seu director sobre o estrano falecemento dun dos seus mestres no río. Pero que carallo facía un profesor aí no río? Bo, non era un profesor, home, era o de gimnasia. O que pasa é que non lle gustaba nada traballar. El puñou a chavales a xogar ao fútbol e fuera. Que eu dicíalle, Juan Carlos, estás salindo moi ben o badminton. Por que non podes xogar ao badminton? El vai entre que monta a rede e a desmonta vais má tarde. Parece ser que o profesor de gimnasia puñou a chavales a xogar pachanguitas de fútbol. E despois traías aquí ao río a refrescarse, tomaban unhas cervezas e armaban uns canutos. Vamos, un profesor 10. Se houbera máis profesores así, estaban os institutos a reventar. Entonces foi que Juan Carlos decidiu meterse na auga para refrescarse, porque claro, ainda que sea profesor tamén é de Dios. E ali se meteu, e nada, tuve ali nadando moi tranquilo, todo moi bien. E dixolle, rapaces, se salida da auga que vou cagar. E os chavales, bueno, queiras que non, ainda que sea o teu profesor, dache algo de noxo. E foron pa orilla a ver se ainda quedaba algunha birra mediada ou así. E claro, quedou Juan Carlos solo no río e de repente empezou a oír así un chapoteo fuerte e dixeron os rapaces, nada, estase facendo a pera, seguro, non queda outra. Pero... estaba, correctamente, estábase masturbando, profesor. Non, o que pasou foi que quedou plano, quedou flotando, e os nenos dixeron, ai, Dios mío, que morreu Juan Carlos, que morreu de gimnasia, non pudo morrer de matemáticas, que era un hijo de puta. O de matemáticas, dis? Se parece ser que o de matemáticas era un hijo de puta, 4,9 para ele era suspenso, se tiñas media de aprobado, pero tiñas un trimestre suspenso tamén te suspendía. Vamos, o que é un profesor de matemáticas de toda a vida. E o tipo tiña así o peito todo queimado. Comprar posquitos. Si, dime máis, que me está interesando moito. Se tiña así unha marca de queimado no peito, como dun cable. Como dun cable así no peito, e non había ninguén máis por ali polo río que vos pudera aportar así máis información. Bueno, estaban uns da Fenosa arreglando un cable un pouco máis arriba, pero dixeron que eles que non viron caer nada ao río, ningún cable con corriente, nin nada.
que puidera matar ao profesor. Non eles que pode ser calquer cousa. Botábanlle moito a culpa a unha troita que viron xogando cun mechero aí no río. Truita con mechero. Este é un dos casos máis enigmáticos que vi na miña vida. A verdade é que non podo entender que animal de río pode causar eses daños. Esta investigación estáme a volver tolo. E ademais levamos medio programa e todavía non mollei a cana. E iso, para o auténtico troiteiro, é pior que a escravitude. A escravitude de estar esclavo, non do lugar, non de esclavitud, que esclavitud está moi ben. Estás a primeira liña de puticlub. Cansado de tanta mierda levanto amarras e acompañado de David Cal adéntrome no río para poder pescar un pouco, porque así é como penso eu ben. Relájome no río botando a cana. Tamén me relajo botando outro tipo de canas, pero eso non se pode emitir por televisión. Normalmente usaría unha cucharilla dorada porque está caendo o sol e é a que mellor refleja, pero aquí podes tirar calquer mierda que con tanto peixe que hai botanse el como nada. Aita, picou, teño. Ven, hostia, esta troita agresiva chámase piraña. Comen de todo, comen incluso crema de verduras e as deixas. Hai que ter moito cuidado. Quietiña. Tras, aquí vi ben preparado, trouxe a teraza. Vedes esa boca que ten aí chea de dentes? Pois non hai que coller por aí. Eu cando tiña 10 dedos foi unha lección que aprendín. Mirade, hai tansas feitas de Kevlar, un material co que se fan os chalecos antibalas. Esta tansa é aínda máis fuerte, está feita de cordel de alpaca. Ras, mira como a rompe, como a nada. Dios, a troita agresiva é un dos peixes máis peligrosos que hai. Botas a ti como a un funcionario a unha cafetera. Mira como desfai a tansa. Imagínate a túa pichiña. Queda chen nada. Devolvo ao río por si se está bañando de matemáticas. Cae a noite e sigo no río caneando dun lado pa outro e pensando como pode haber un monstro tan cruel que suspenda alguén con 4,9. E ademais está o tema dese peixe asesino. Menos mal que cobro por horas. Ata aquí outra loucada do Braxe da Telegaita. Se queredes saber como acabou a historia do peixe asesino e o profesor de matemáticas, facédemos saber nos comentarios. Agradecervos tamén os comentarios no vídeo anterior que me están axudando moito para iso que estou preparando. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos que non costa un carallo e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like e suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.